O PP volve en parte á Mancomunidade do Salnés. O organismo comarcal regresaron vogais populares da illa Sanxenxo e Cambados. A súa toma de posesión fai que o boicot impulsado polo alcalde de Vilanova rache en dous. Os que volven din que se trata dunha cuestión de responsabilidade polos intereses comarcais e dos concellos que representan. Un deles é o cambadés Luís Aragunde. Asegura que comprende e comparte a postura de Gonzalo Durán, pero que o seu deber é formar parte da Mancomunidade. Son moitos os compañeiros do Salnés que estamos disgustados polo xeito de chegar ao Partido Socialista a Mancomunidade do Salnés, pero, creemos tamén, por outro lado, que non podemos deixar en mans desta xente que non ten experiencia ninguna e que, en algúns concellos, como o exemplo de Cambados, foron perdendo calidad os servicios e foron abandonando os municipios. De feito, Cambados está moito peor que fai 4 anos, entonces non queremos que isto suceda tamén na Mancomunidade do Salnés. Pero certo é que este cambio de posición dos populares desata unha crise no seo do partido. A falta de que o sanxenxino Telmo Martín tome posesión no vindeiro pleno, Gonzalo Durán queda prácticamente só na súa ofensiva contra a nova presidenta comarcal. O vilanovés asegura que o regreso dos seus compañeiros non é un problema para él. Pues me parece moi bien. Cada uno, en el Partido Popular, cada uno manda en su pueblo. Y los que han decidido volver me parece estupendamente. Con todo, Durán aproveita para abrir outro capítulo da renovación do PP na comarca. Yo creo que el PP en esta comarca, vamos a esperar a que pasen las autonómicas, tiene que hacer cambios. Y no voy a hablar más del tema, yo tengo responsabilidad solo en Vilanova. El PP en esta comarca necesita cambios importantes porque no es normal que una comarca que vota mayoritariamente derechas solo se gobierne en 2 ayuntamientos. A presidenta da Mancomunidade, entre tanto, celebra o regreso dos representantes do PP ao pleno comarcal. Reitera o seu ofrecemento a Durán para que se incorpore cando queira. É a súa decisión. El terá que darlle explicacións aos veciños de Vilanova que decidiron que fose alcalde e se Vilanova decide non estar como o seu alcalde como representante da Mancomunidade, igual tamén é que está de costas aos proxectos da Mancomunidade, pero el será que lle ten que explicar aos seus veciños e veciñas. Nós, como sempre, lle tendemos a man, como dixen desde o primeiro día. Pero Durán mantén que non volverá ao pleno porque a elección da nova presidenta di foi ilegal. De feito, o Popular avanza que foi admitida a trámite a denuncia no contencioso administrativo por ser a secretaria e non el como presidente, o que convocou o pleno que lle outorgou o poder a Marta Giraldez.